Bueno, pois arrancamos o Comer e Falar de hoxe. Xa vos adiantaba fai un ratiño que estamos hoxe disfrutando da Tasca ao Liño aquí en San Bartolomé de Insua, en Vilalba. Despois falaremos con Lourdes, con Miriam, pero quería falar con Marta Rocco, a súa alcaldesa de Vilalba. Como estás, Marta? Pois moi ben, un placer estar hoxe aquí con vos e sobre todo pois nunha celebración como esta que non hai moitas en Galicia e eu quero poñer en valor o labor que fan as mulleres desta Asociación Rural de Mulleres de Insua, porque ao final recuperar unha tradición como é a Tasca do Liño non é calquer cousa. É moi curioso porque falaba antes con Lourdes, non? Que Galicia foi unha potencia en produción de liño, porque quero dicir, na antigüedade, no século XVIII, todo punto de Galicia tiña as súas plantacións de liño, non? E imagino que, no caso do Concello de Vilalba, pasaría o mismo, pero todo eso desapareceu, non? Si, explicouno moi ben antes Miriam, a filla de Lourdes, cando fixo unha exposición sobre como foi evolucionando ao longo da historia, e claro, isto foi dando paso a outros tipos de tecido máis industriais e máis baratos que foron sustituindo o liño. Pero bueno, é unha pena que se perda esta tradición, porque eu sempre digo que ao final a tradición é o que nos une o noso pasado co noso futuro, e se descoñecemos as nosas tradicións e non sabemos pois de onde vimos, pois malamente podemos encarar o futuro. Eu animo a todos a que se acheguen hasta Insua, porque, bueno, hoxe visitounos a alcaldesa de Burela e diputada provincial e tuvo a oportunidade comigo pois de ver todo o proceso do liño e iba maravillada e impactada de que dunha planta pois chegásemos a obter un fío como o que teño ahora mismo aquí. Entón eu animo a todos a que veñan a descubrir esta maravilla. Unha información que descoñece moita xente, por eso son tan importante este tipo de eventos, non? O tema da Tasca do Liño, da recuperación da información, da historia, da nosa historia, que nos olvidamos moitas veces deso, non? Que ao final é a nosa historia, e onde chegamos é todo porque todo partiu de cousas como estas, non? O feito de poder recuperalas, ademais estamos falando que a terra xa, especialmente Vilalba, é terra de moitísimas tradicións, non? Gastronómicas, de todo tipo. Si, o que pasa é que unhas mantéñense mellor que outras. Ao final, bueno, pásanos un pouco, nós en Vilalba pois temos dous embaixadores por excelencia que son o queixo de San Simón e o capón de Vilalba. Tamén na crianza do capón incide moito a tradición e, bueno, tamén é algo difícil de manter no tempo, sobre todo porque as novas xeracións pois non participan nese proceso e moitas veces descoñecen. E creo que é unha labor de todos pois que a xente máis nova pois lle poidamos transmitir estas tradicións e este coñecemento, porque ao final é unha riqueza que non podemos permitir que se perda. Bueno, eu son dos que digo que igual hai que empezar a plantexarse o de plantar liño outra vez, pero para exportar, porque por aí o pagan moi ben, e aquí, en cambio, en Galicia deixamos de facelo, igual é para pensalo, non? Pois seguramente, ademais estamos vendo unha tendencia a nivel internacional de preocupación por o medio ambiente, polo uso de texidos pois naturais e sostibles, porque está demostrado que pois os tecidos que moitas veces se utilizan na produción industrial incluso son negativos para a saúde. E, bueno, aquí temos un exemplo dun tecido natural que calquera pois pode usar. Claro, está a día de hoxe pois co nivel que temos de capitalismo, consumismo, pois probablemente poder fabricar todas as prendas de roupa dun xeito tradicional sería inviable, pero creo que entre a tradición e a produción industrial en masa pode haber un punto de encontro, e apostas como esta eu creo que son importantes. Marta, que importantes son estos colectivos como este grupo de mulleres rurais, para un concello como o voso, para todos os concellos, eu creo, non? Eu nunca me canso de agradecer a labor que fan, porque ao final pois poder recuperar unha tradición como esta, pois como dixen antes, non é pecata minuta, non todos os días pois podemos facer gala deste tipo de traballo, deste tipo de asociacións. Pero bueno, eu tamén quero destacar que é unha labor que tradicionalmente facían as mulleres. Díxeno antes na miña intervención e digo sempre que é importante que as mulleres rurais teñamos visibilidade, que os proxectos os lideren mulleres e que dunha vez por todas hacia o futuro tamén pois as mulleres e as nosas tareas e a importancia que tuveron ao longo da historia as mulleres pois como responsables das familias, como coidadoras e moitas veces como cabeza de familia, porque eu na miña familia, pois aunque moitas veces se fale de patriarcado, pois no rural galego moitas veces era a muller a cabeza de familia que pois lideraba un pouco, a que estaba sempre apoiando a todos e a responsable en gran medida de que esa familia saíse adiante. Eu creo que temos unha débeda histórica con esas mulleres e días como hoxe non só
pois poñen en valor unha tradición, senón tamén poñen en valor o traballo que durante moito tempo fixeron moitas mulleres e que creo que temos que rescatar do olvido e agradecer porque sin dúbida o merecen. Eu teño unha cousa clara, digan o que digan, Galicia sempre foi matriarcal. Sin as nais non se podería haber conseguido casi absolutamente nada do que se conseguiu. Co cual, únome a túa reclamación e a ese apoio, ademais a esa celebración de que sexan as mulleres as que siguen liderando proxectos como este. Marta, moitísimas gracias por estar no Comer e Falar. Moitas gracias a vos e disfrutade moito da Tasca do Liño. O faremos, seguimos na Tasca do Liño.